Doraemon ten un peto máxico. É o gato do espacio que chegou aquí. Doraemon ten un peto máxico. É o gato do espacio que chegou aquí. E pode... non vai poder fazer máis nada, audiencia, porque estamos nunha nova entrevista na bañeira. De que imos falar hoxe? Imos falar dun tema que ten dividido o planeta. Por un lado, os que lle gusta a nocilla, por outro, os que lle gusta a Nutella. Que é mellor, nocilla, Nutella? Nocilla, Nutella, Nutella, nocilla, nocilla, Nutella, nocilla... E pa que? Que imos facer? Hoxe conseguimos traer en primicia a un dos representantes dos que creou a nocilla. Por favor, Víctor, pode pasar? Boas noites. Dios. Boas noites. Vexo ansia. A ansia da nocilla. E por outro lado temos a un representante do creador de Nutella. Por favor, Nutella, pode pasar? Hola, boas noites. Hola, boas noites, señor Alberto. Compañeiro de Nocilla. Compañeiro de Nutella. Boas noites. Compañeiro de nocilla. Boas noites, Compañeiro de Nutella. Compañeiro de Nutella. Boas noites. Compañeiro de nocilla. Compañeiro presentador. Compañeiros. Podemos comenzar, por favor. Comecemos a entrevista. Eu non vim aquí para perder o tempo. Perdón, non imos facer perder o tempo a ninguén. A primeira pregunta, como sempre en entrevista na bañera hai unha primeira pregunta que é básica, é dicir, Nutella apareceu antes que nocilla. Por iso xa é mellor Nutella que nocilla. Vou deixar aí a pregunta, por favor, alguén de Nutella, nocilla. Por suposto que a Nutella é mellor que Nocilla. Diría que non. Perdón, estou falando eu. Perdón, ten que falar Fala a você nocilla de primeiro. respetar ao meu compañeiro, Pode por falar favor. o primeiro. Podo falar eu? Vale, xa está. Pedra, papel, tixeira. No, por favor. Empecé falando eu. E dalle a palabra. Sí, sí, No, obviamente. sí, Pero non podemos Siéntese aí. estar todos os aspectos así, agresividade, no. Todos coñecemos os ingredientes da nocilla, perdón. Leite, cacao, avelas É un pouco. Por favor, seamos serios. É azúcar. Completamente. Iso non é unha dieta equilibrada. Temos un 50% de obesidade infantil. Pois estamos, de materia grasa por menos un 70%. Con leite, cacao, avelas e azúcar non imos en ninguna parte. A Nutella é un alimento moito máis nutritivo. Incorpora componentes naturais que preveñen a obesidade infantil. Ese é o noso forte. Iso é por o que apostamos pola Nutella. Por iso a nocilla debe ser eliminada. Bueno. Eliminada dos supermercados españois. Non é o camiño. Nutella é o Imos futuro. escoitar ahora o representante da nocilla, pero Pero xe te Nutella, anticipo que non ten razón. Nutella ten moita máis azúcar que de nocilla, por favor. Bueno, Eso é demagoxia, caballero. non podo, eu Que sou fale, presentador, que fale. exactamente, non podo falar. Igual me tinha para, por favor, o representante da nocilla pode A ver, a nocilla. Xo de anuncio. Leite, cacao, aveláns, azúcar e cacao blanco. cacao blanco. Cacao blanco. Eu creo que non. Eu creo que aí non hai problema, non? Creo que está bastante claro que a nocilla domina o mercado. Basicamente, por qué? Por manter dous sabores, o branco e o negro. Temos a posibilidade de satisfacer a dobre mercado, non? Creo eu, no noso caso. Ahora, bueno, non sei se quer rebatir un poquinho, pero que teño unha pregunta. Fai a pregunta. A pregunta- porque se non imos acabar mal. Non podemos, porque a pregunta foi, e de feito, fixestes vos, vos, falo de vos, a vosas compañías, a vosas respectivas compañías, un experimento cun esquío, aproveito, un esquío, tamén a ti, e fixestelo comer o mismo esquío, uns gramos de Nutella, o mismo esquío, nun día diferente, pero a mesma hora, con todo igual, uns gramos de nocilla. E de feito, o comportamento foi diferente. Por suposto que foi diferente. Eu penso que esa proba dentro dunha subxectividade evidente, pero penso que é unha proba bastante Pero a partir representativa. desa subxectividade perspectivamente diferente o tal, cales foron as principales diferencias? Porque a audiencia quere saber. A diferencia foi que o esquío preferiu a Nutella. Bueno, O esquío, Obviamente, o esquío A ver. preferiu a nocilla, obviamente. Pero, Claro. pero de que estamos falando aquí, por Obviamente favor? aquí hai unhas divergencias enormísimas. Cale vostede a boca, por favor. En que se basa? En que se basa vostede? Disculpe, para no, dicir que señor non Alberto, nocilla? No, pero Disculpa!
churras. Pero que gallo, Podeme facer unha pregunta ao meu compañero de Nutella, Alberto? Por favor. Vos tiñades esquío americano ou europeo? Claro. Era de Gibraltar. É que nós tiñamos esquío europeo, por iso quería a nocilla. O vos era americano ou de Gibraltar? Gibraltar. Preferiu quizá- Nutella. Está vostede equivocado. Pero é Víctor. que- Obviamente, Estamos temos que facer o experimento cos mismos esquíos. Pero estamos A culpa, non estamos facendo con diferentes Bueno. esquíos, a culpa é dos esquíos, non nosa. Eu penso que Hai podemos unha- deixar os quios á marxe. Eu remito os controles de calidade. A Nutella é un mellor produto ca a nocilla. Non. Por favor, cedo Pero non veño esa aquí palabra, para- pero completo, non, e que non, represente a todos aqueles Pero non veño aquí personas para- que defendemos a nocilla. Non veño aquí para insultar a xente, pero este cabaleiro é un cretino. Bueno, eu tampouco veño aquí para insultar a xente, pero este cabaleiro é un payaso. No, ahora esperamos aí e vou soltar unha palabra ao aire antes de rematar esta entrevista. Vou decir, que pasaría se unha persona chega a uns niveles insatisfactorios de nocilla Nutella e dice, vou facer o que ninguén fixo, é dicir, mesturar a nocilla e a Nutella. Que pasaría? Que pasaría nese momento? Que pasaría? Non sei. Creo que aí é onde estamos de acordo. Sí. Reventaría como unha castaña. Sí. Estouparía. Daría unha alta dose de colesterol tan grande que non habería médico humano capaz de salvarlo. Sí, ambas as dúas empresas estamos acometendo investigación ao respecto, pero parece que hai indicios evidentes de que a mezcla dos dos compostos podería dar lugar a un... Hai xente que di que crearía un burato negro como o acelerador de protóns Partículas. En Suiza. en Suiza. Non sei, non sei até que que seu irmão está traballando ali. non sei até que punto pode ser certo isto. Son conxeturas, pero Conxeturas. a probabilidade está aí. O que é seguro é o que afirmou Víctor, que dentro da súa ignorancia neste aspecto, Dentro da tua ignorancia tamén podes papar un huevo hostia. neste aspecto quero deixar constancia. Amigo, nunca choveu un trompar. Por favor, quero rematar a frase. Sí, para quero rematar a deixar entrevista. constancia que me acaba de faltar, me ha faltado o respeto. Eu quería decir que dentro da ignorancia de Víctor, Cajo en Dios. Que eu termino feito un porco. Bueno, ainda que non remata a frase. no, perdón, déxame terminar, dentro da ignorancia de Víctor, tiña razón na súa primeira afirmación, a mestura de dos componentes dá lugar a un novo composto de naturaleza explosiva. Non se pode mesturar Nutella. Pois ben, Que alguén mesturou un escuí e colacao? Alguén mesturou aceite de oliva, aceite de Por xarsol? Non mesturé. alguén comparou Pokémon con diña. Bueno, non podemos falar. No, Que di vostede? No, por Que di favor, vostede? por Por favor. favor, Ese é outra Por frase da favor. entrevista na bañeira. Deixámoslo aquí, por favor. É que é como decir Colacao ou Nesquik, Pokémon Digimon, Nutella, nocilla. Eso non é entrevista na bañeira que o resalte. Cada persona seguirá pensando o mismo, cada persona seguirá disfrutando o seu. E eso é unha verdade, só me quer decir que Nutella rima con cadela e nocilla rima con pelila. Non sei se queredes decir algo máis. Sí, quero dicir que Lucilla non rima con pilila. É unha rima sonante completamente. Sí, home. Ia Nutella é o futuro, señores, Nutella. Papilla, mola Nutella. máis que a papilla. No, vamos a terminar por todo alto. Un pareado con Nutella e un pareado con nocilla, con collos. Por favor, quen quere empezar? Cedo yo non a Víctor. Por favor. A nocilla, faiche comer a papilla, amigo. A Nutella come nas tascaderas, amigos. Boas noites, ata a próxima entrevista. Grazas por estar aí. Seguide exixindo, seguide pedindo. Boas noites, ata mañá, ata a noite, hasta onde sexa. Que siga chovendo. Nutella. Nocilla, Nutella.